Se vos digo que a seguinte parada da nosa particular viaxe está repleta de tabernas, onde credes que nos diriximos? A resposta é Irlanda. Como as de nunha tasca nos atoparamos, escoitaremos melodías tradicionais do país como Star of the County Now, Shimmer Through the Fair ou Morris Morris Polka. Os tambores tradicionais, as partes cantadas e as seccións virtuosísticas imitando o violín irlandés son algúns dos ingredientes para crear un ambiente animado, xenuíno e salvaxe. A cervexa tedes que imaginar